Y mira, cuando estás en un bar, y venche un do PP así, porque de por arriba son un poco chuletas, ¿no? Y ven así, no, Feijó y tal, dillo siguiente, dime tres cosas boas que fixiera Feijó por este país. Tres. No pueden decir ni la primera. E a única da que presumían que era que o déficit estaba controlado, xa vedes, con trampas. Con trampas. O que pasa é que o señor Feijó esquece unha cousa, que el, a memoria é un músculo que ten atrofiado e pensa que os demais tamén, pois, non temos, non, esa parte do cerebro. Se o señor Feijó cumprir a súa palabra, cousa que non ten por costume, lembrades que dixera aí atrás que iban reformar o Código Penal para que aqueles que modificaran as contas públicas fosen o trullo. O señor Feijó estaría no trullos. Pero como non cumpra a súa palabra, como é un mentirán, pois pode seguir. Pode seguir. Se o señor Feijó... Se o señor Feijó cumprise o que di neses almorzos informativos en Madrid, porque, claro, tens que decir algunha tontería, entón ocorreuselle esta, non? O se non estaría no debate con Jorquera, estaría con outros amigos que teñen, en fin, pois, neses centros, es que din que queren acabar cos servizos públicos e logo fan, como Mario Conde, un uso moi intenso, non, deses servizos públicos, pero é a dereita, que queredes, é a dereita. Pois, digo vos, amigos e amigas, que é necesario concentrar a forza no Bloque Nacionalista Galego, porque somos xente de esquerdas e porque somos nacionalistas. É bono decir neste concello, onde alguén dicía que non ia entregar as actas porque total non queda BNG. Habría que regalarlle, verdade, convidalo aquí. Si hai BNG en Gondomar, estades aquí. Non están as actas porque alguén que asina compromisos éticos despois tampouco os cumple. Pero BNG está aquí. O BNG está aquí. Pero a eses que nos pretenden daros do BNG leccións de nacionalismo e de esquerda, home, cando traian paracaidistas que lle digan que non reproduzan os tópicos máis rancios do españolismo máis retrógrado, vistes o que se dixo outro día, escoitastes o que dixo outro día o señor Cayo Lara, que nos veu a decir aquí como temos que facer en Galiza política de esquerdas. Dixo, el gallego é unha persona como moi callada, en el sentido de que tiene cosas en la cabeza que le cuesta expresar o trasladar al exterior. Eu non escoitei a ningún deses grandes nacionalistas decirle ao señor Cayo Lara, mira, colle o billete, marcha para la Mancha outra vez. Porque eu o que lle diría o señor Cayo Lara, xa que non lle din os seus socios, é que bastante pior é non ter nada na cabeza e botar a lingua a paseo, como fai él. É bastante pior. Bastante pior. Entón, amigos e amigas, aquí hai unha forza política en Gondomar e no conxunto de Galiza que leva facendo nacionalismo e políticas de esquerda e máis de 30 anos. Non necesitamos que nos veñan de fora a dar leccións. E non necesitamos que nos veñan de fora a dar leccións porque sabemos o que hai que facer e o que queremos facer con este país. Dicimos que queremos gobernarnos a nosa terra. E non é nada abstracto, é algo tan concreto como que queremos gobernarnos o noso aforro e poñelo a traballar o servizo deste país. E claro, hai dúas formas de entender iso. Hai quen quere coller o noso aforro, coller Nova Galicia Banco e regalarlo a banca privada española, esa que fai estes informes tan imparciais, ou regalarlo a fondos de investimentos estranxeiros, ou o que di o BNG. Mire, Nova Galicia Banco, rescatada con cartos públicos, é unha entidade sistémica estructural para este país. Ten o 40% con todo o que choveu do aforro neste país. Pois terá que ser unha entidade pública e galega. E o Partido Popular di, ui, o Bloque quere que o Estado lle regale Nova Galicia Banco a Galiza. No, eles prefiren regalarlle os seus amigotes, que é o que fixeron toda a vida. Que é o que fixeron toda a vida. Pois é ben fácil, é ben fácil. O Estado ten neste momento 93% do capital de Nova Galicia Banco, que llo transfira a Xunta de Galiza. É ben fácil. Teñen que escoller ou darllo a Galiza ou entregarllo a prezo de saldo a banca privada española. Vedes que hai dúas formas de decir estas cousas. Outro día Pachi Vázquez, ah, no, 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 sí. E de Cayo Lara tampouco escoitei nada, eh?
tampouco escoitei nada. Banco malo. Home, hai bancos vos. Bueno. Banco malo. Resulta que o banco malo é unha entidade que van facer tamén con diñeiro público, porque as pensións non las podemos permitir, pero para os bancos todo é pouco, non? Para sanear activos tóxicos dos balances dos bancos. Son pisos, casas vacías. A xente nova non pode emanciparse porque non pode pagar un aluguer, ou volve a casa dos pais porque non pode pagar un aluguer. As familias máis de 5.000 no que levamos de ano á rúa porque non poden pagar unha hipoteca. Ah, iso sí. Co diñeiro dos nosos impostos, o que non vai a sanidade, o que non vai a educación, o que non vai as pensións, imos rescatar os bancos, collerlles eses pisos, pobriños, verdade, que teñen vacíos, para que o Estado actúe como un especulador inmobiliario máis. Bueno, e se o que di o Partido Popular, e como o Partido Socialista non di nada, pois será o que di tamén o PSOE, porque apoyaron o memorándum. Nos decimos que non, que esas vivendas, que eses pisos que están en Galiza teñen que ser xestionados pola Xunta de Galiza a través dun patrimonio público de vivenda, para que a xente poda ter unha vivenda digna. Dúas formas de facer as cousas: a da dereita española e a da nacionalismo galego, que é do BNG. Dúas formas de facer as cousas.